Si non o dixen antes, veño da parroquia do Guadalupe Blanco Vázquez. E preséntome eu agora, veño a cantar ao pique, veño dende as Rías Baixas, o meu nome é Luis Enrique. Quero dicilo agora e dicilo de primeiro, hai que honrar a toda a xente da parroquia de Borneiro. Pois daquela van honrados, eu digo con talante, honramos aos que hai aquí e aos que estuveron antes. E os que estuveron antes, hai lles que quitar o sombrero, fixeron un bo traballo, foron nosos teloneros. Pois daquela digo eu para elas e para eles, dámoslle un forte aplauso a Felipe e a Antoniño. Eu vouche a saludar, salúdote, amiguiño, pra mi éche un honor que cantes en Bergantiños. Honor éche para min, e xa o digo cun sorriso, e cantar con Lupe Blanco, eu estou no paraíso. Estás no paraíso por si vos non o sabedes, que agora na regueifa xa che mandan as mulleres. Esa copla que botaches déixame a min ben contento, estouche eu de acordo porque xa mandan hai tempo. Xa mandamos hai tempo e sempre che un honor pra cantar cunha muller e hai ter que ter moito calor. Pois calor, miña amiguiña, xa cho digo a túa beira, eu sonche como unha estufa e calor todo o que queiras. E calor todo o que queiras, mírale aí ao rapaz, vouche dicir unha cousa, achégate atrás. Non pasa nada, Lupiña, ai Lupiña, nada pasa, hoxe voume portar ben porque ti soas na casa. Eu xógoche aquí na casa, eso sí que o saberei. Hoxe fai un ano, neno, que aquí eu empecé. Que bonito estar neste escenario e que estemos aquí xuntos celebrando o aniversario. Celebrando aniversario, por eso hai que cantar, hai que honrar a esta xente co conto de Regueifar. Pois honremos todos xuntos, empezámonos agora, tamén quero eu pedir aplauso á presentadora. Aplauso á presentadora, facémoslo de primeiro, dixo que aló atrás están todos os regueifeiros. Eso é certo que dis, foron versos oportunos que viñeche reforzada coas alumnas e os alumnos. Trouxenche aí os fans, na cabeza non tes rizos, e ca graxa que che sobra fanse 300 chorizos. De min fai ti o que queiras, xa cho digo deste modo, os rizos que aquí hai, nena, para ti son todos. Dígoche a ti outra cousa, dígoche a ti, meu amigo, tendes que aprender un pouco a cantar aló en Vigo. Pois daquela imos cantando e andamos mil camiños, has de ser a profesora, eu quédome en Bergantiños. E quédate en Bergantiños, que non vou quedar calada, pa que aprendas ti un pouco, vouche cambiar a tonada. Pois gústame a tonada, esa moi ben xa me encaixa, xa vou levar na memoria que marcho pa Rías Baixas. Marcha ti pra Rías Baixas, marcha ti para o inferno, touche cantando. Ao xeito do maestro era Guillermo. O Guillermo é meu amigo, donde este mal raio coma, gustaba cantar comigo, tamén coa miña zanfona. O rapaz é che artista, el non sabe estar calado, toume dando cuenta agora, el non é aficionado. Miña nena vou dicindo, ai o teu carón cantando, todo o mundo que aquí cante todavía está empezando. O rapaz canta bonito, el sabe moi ben facer, pero vai levar nos dentes de parte dunha muller. Que bonito que o leve, que se entere toda a xente, que xa o dixo antes Lupe, vaime facela permanente. Eu non che son peluquera, eu non teño eso tratado. Mira que eres ti cargoso, que non vas quedar calado. E non vou quedar palado, Carucho non se despista, que non eres peluquera, aí enriba es trapecista. Eu non che son trapecista, dígocho así a tal hora. O que pasa é que, Caruncho, eu sonche muller garbosa. Eches ti muller garbosa, que non es un esperpento, aquí está Lupe Borneiro, aplausos po monumento. O rapaz quedou morado, agora que o sintín, mira que campamos ben subidos no camarín. Mi madriña, viva o noso patrimonio, xa me poño de oños, voulle pedir matrimonio. Non me pidas matrimonio, que esa non che é a perda. Ti agáchache esta agora solo pa mirarme as pernas. Vouche dicir unha cousa que os estás despampanante, desde que te vin abaixo xa chas miraba eu antes. Eso xa sabía eu, o rapaz está preparado, dádelle un forte aplauso porque o rapaz é botado. Outro aplauso para Lupe, vai pedir este home pillo, Juanpa estaba alí embaixo, arriba do seu pitillo. Hai que darlle a noraboa, digo así de primeiro, os que che cantaron antes éranche borreifeiros. Por suposto que así, que viva o noso binomio, un aplauso pa Felipe e outro grande para Antonio. Podémoslle dar aplauso a Felipe e a Antonio, non te achegues tanto, neno, que non quero matrimonio. Mi madriña, por favor, agora estou preocupado, polo menos solo un ano, así queda demostrado. Déixate estar aló, amigo, non te arrimes máis a min, tame sobrando o tempo pa cantar mellor que a ti. Por suposto, miña nena, que non veño en contrabando, xa se ve que ti naciches ben cantando. El acabo de dicir, eu nacinche así cantando, xa che dixen fai un pouco que veño de Coristanco. Que bonito é Coristanco, na cabeza tenche laca, por favor, si fas favor, trae un cento de pataca. Coristanco é bonito, xa cho digo así de balde, Coristanco é bonito, menos o señor alcalde. Ai, eu estuveche ben, dixo claro e rotundo, non conozo alcalde bo, non os hai en ningún lado do mundo. Pois vólvocho a repetir, dígocho a ti, meu amigo, o noso señor alcalde éche peor co de Vigo. Mi madriña, xa me dou a mí un mareo, o que. está dicindo Lupe, de verdade non o creo. Pero hai que cambiar de tema, vai así con todo o cariño, a ver se aprendes algo da regueifa en Bergantiños. Eu aprendo, miña nena, que non che pareza mal. Agora púseme ben, ves un parque natural. O rapaz é moi garboso, o rapaz non dá calado, debe che estar moi cansado, que xa tá aí parado. Non é que este cansado, é que estou un pouco tolo. Fágoche outra petición, pónteme aquí no colo. Súbete pa arriba, neno, e venme a regueifar, a que carallo viñeches solamente a cobrar? Ai, Carliños, meu amigo, esta nena vense jaba, iso aínda non mo dixera, non sabía que se cobraba. Deixa, Carlos, ti tranquilo, que non se lle dea mal, que el é o noso jefe da asociación oral. O meu cheque vai pa ti, que eu non son cara.